Hoxe volvemos coa nosa querida Pura para falar de trucos de aproveitamento para forrar na cociña. Tomade nota. Truco 1. Aproveitar as sobras. Ai, Puriña, non sabía eu que lle botabas chourizo á sopa esta idea. Ai, por mira, eu boto-llo sempre porque está máis rica, senón non sabe ben. E aproveitei todo do cocido. A auga e malo chourizo. Ah, non tiraches co chourizo... Non, aproveitei no pa sopa. Bo truco. Se non a forras non che chega o diñeiro ao cabo do mes. Truco 2. Facer máis cantidad para forrar tempo. Ai, Pura, non teño tanta fame, pasachiste ca leituga, é moita. Pois non, Fátima, eu me parece que fixen para 3 días. Ai, Jesús. Pero é para non lavar e estar gastando na auga, gasta corriente, gasto auga. E así, lavo para 3 días, e a lechuga está moi boa porque é da casa, e aforro tempo. Truco 3. Congelar o que non imos usar. Pero isto non é moito, non é moita cantidad. Bueno, por mira, non, porque non a imos comer toda hoxe. Vou facer unha pouca hoxe, a outra congelo e fago amañán. Ah, congélala, así en crudo. Claro. Sí, en crudo. E poslle unha data de caducidade ou algo? Sí, non ves que son bolsas peso xa. E despois ir consumindo primeiro que caduque antes. Claro. Tes trucos para todo, Non, eu non teño, invéntalos ti. Truco 4. Non gastar moita luz que está moi cara. Pero, Puriña, xa estás co postre e ainda non acabamos ca comida. Por si, muller, porque mira, fixenche unhas empanadas e teño un forno quente e aproveito para facer o postre. Ah, forrando peseta. Claro, que non está todo moi caro. Está a luz para non gastar. Sí, non se pode gastar a luz. Pois mira, eu vendo que hai sobremesa, que hai comida, que hai todo o que do comer, Pura. Pois eu encantada de que quededes. Veña. Pero, por favor, maravillosa, Pura, Total, que equipo fan un equipo... Toda razón, non, María? Fan un equipo perfecto estas dúas, pero ten moita razón, porque moitas veces o do forno, ti xa tes o forno quente, que xa fixeches pois calquer cousa, pois aproveita que tes o forno quente, fai un bizcocho, aproveita que tes o forno quente e fai unha pieza grande, non me fagas unha pieza pequena, porque che leva ao mesmo tempo, estás aí 2 horas co forno. Non, é que sentido como Por eso. aplastante o de Pura, querido Hugo, pero logo creo que dicía Bernardo, os hogares onde máis se desbota a comida, onde entra moita comida procesada, esa todos me entenden, e son estes onde non temos moito tempo para cociñar. Os que imos solos tamén, como é o meu caso. Compramos o tolo, non? Porque ao final as cantidades son as mesmas, vivas solos ou vivas con máis persoas no núcleo familiar ou nas casas, non? Co cal, eu creo que tamén deberían facer, eu digo en serio, comida tamén para solteiros, para as persoas que viven solas, e para a xente máis xoven e tal, porque ao final compramos as mesmas cantidades, pero non podemos consumir porque todo efectivamente porque non hai opción. Eso bueno, tamén é verdade que iso, se tomamos o que dicía Pura, aínda que vivas só, por exemplo, podes facer moita cantidad de comida e conxelar. Claro. Non? Que iso, eu a primeira non adoitamos facelo. E ti vives solo, compras un polo de 1,5 kg que ven empezando e terminas saíndoche plumas. Tens que empezar a comer polo, pero vamos. Claro, porque outro día resulta que queres tomar tenreira, vale, faz o mismo. Sí, claro, pero que ese Cornos. é o problema. A ver, non piezas moi grandes, pero si podes comprar un trozo de pescado de salmón, compras un trozo, ti comes hoxe un trozo, congelas o outro, e así economizas. É fundamental. No, pero é certo que hai algunas comprar un cuarto de polo con polo enteiro, e o precio non é nin parecido. O fundamental Hai algunos temas, hai algunos envases que veñen demasiado grande para... Sí, o que dicía... Os legumes, claro. Pero, por exemplo, o ideal do forno... sería, pues, monodosis, E digamos. o do forno pareceme que está moi ben tamén, porque dicirse, xa pos o horno a 200, pois aproveita para máis cousas. De feito, hai fornos que podes cociñar As cousas a vez. Eu creo que o Cousas fundamental a vez. é o de conxelar. Eu tampouco teño esa costume de conxelar, pero a miña avoa sí que o fai, é dicir, conxela todo, prácticamente, todo o que sobra que se pode conxelar, o conxela. Pero eu, sin embargo, non teño esa costume, e sí que é certo que... Aparte que despois é moi cómodo, porque o día seguinte, quitas o teu tal pola mañá, te lo descongelado a noite. E queda genial a comida conxelada. Pois nada, consellos da nosa amiga Pura, aquí no termómetro.